Para as adegas da denominación de orixe Rías Baixas, xa hai tempo que a Festa do Albariño é unha cita obrigada. Non en van, 42 desprazan os seus viños ata os 40 stands que se distribúen ao longo do Paseo da Calzada. Da mesma maneira que se tes unha festa na parroquia, tú tens que invitar aos familiares e aos amigos, pois na festa do sector hai que estar tamén, eu creo que sí. Que hoxe está llenísimo de gente, é increíble a gente que está viniendo este año, pero moi bien, la verdad. La gente agradece mucho que el vino esté fresquito, moi, moi fresquito, porque con estas temperaturas... Polo de momento, todas coinciden no balance da Festa do Albariño até o de agora. Chaman a atención, ademais, que a pesar das altas temperaturas, as vendas son se cabe maiores que as que se registraron o ano pasado. Unha festa que sigue crecendo, e nada, a xente sigue vindo a desfrutar os nosos viños como cada ano, incluso un poquinho máis. Estos dous días estás notando un pouco máis de afluencia que o ano pasado. Xa piden máis unha botella, antes era moito máis copa, este ano parece que a tendencia está indo xa máis a botella e deixarte tanto das copas. Para nós moito mellor, porque queres que non, pois sale máis o viño moito máis rápido e menos traballo. Vai vindo xente a montones, moi ben, mañán é o día máis grande, o sábado, estamos aquí para que veña quen queira. Tamén coinciden o apuntar a xornada de mañá como a de maior afluenza de público, un traballo duro que, porén, ten a súa recompensa. Quedan un par de días duros de traballo, pero bueno, é unha festa que ten un éxito enorme, unha afluencia tremenda, e bueno, todo vai en correspondencia, non? Moito traballo, pero moi bo desarrollo da festa, sí. Todos prevemos que é o día forte da festa, porque xa non é que veña xente de aquí, ven xente de moitos lados de España, de Galicia, sobre todo. Entón, mañá, desde que se abra hasta que se cerra, prevese moitísima xente, sí. El sábado yo creo que lo espero incluso peor que hoy, pero bueno, eso es buena señal, al fin y al cabo. Son moitos os que chegan ao paseo atraídos pola ampla oferta que saben van a topar. Nesta pequena área de Cambados concéntranse elaboracións clásicas e outras máis arriscadas de adegas das cinco subzonas de Rías Baixas. Unha oportunidade de probar diferentes viños nun ambiente de festa. Sí, hai moita xente de fora que ven a probar, ven a informarse tamén e interésase no tema dos viños, está moi ben. Non hai queixa porque hai moitísima xente e sobre todo hai moitísima xente estranxeira este ano. É o que máis notamos, xa non só de Galicia e de España, sino de fora das nosas fronteiras, tamén está moita xente este ano aquí en Cambados. Que ofrecemos tamén cousas diferentes, ofrecemos borbullas do Atlántico, que poucas bodegas aquí o teñen, ofrecemos un viño do Condado, que lógicamente aquí nos Salnés non hai, e a xente pois acepta a diferencia, non? Acepta as novedades, as cousas diferentes, tamén acepta moi ben. E que nos seus 66 anos de historia, a Festa do Albariño de Cambados tense consolidado como unha das festas gastronómicas máis importantes de Galicia e a máis relevante dentro do calendario de celebracións vitícolas. Por un lado un escaparate, por outro lado das a coñecer outros viños a xente que a mellor durante os viños de outras variedades, outras marcas, outras elaboracións especiais que a mellor a xente non coñece menos, e sí, para nós penso que é un evento importante. Todos os anos, xente de todos os países, sobre todo moito turismo nacional de todas as denominacións de por aquí, que, bueno, en toda España hai viño, pois veñen aquí e creo que a xente leva unha boa impresión desta festa. Gracias a isto moitas veces conócenos en moitos lados de Galicia, onde nos como bodega familiar pois non podes chegar a todos os lados, moita xente pois proba mellor, pois chega a Ferrol e dice, pois mira, este viño probei nalí e gustoume, e pide yo mellor, pois algún distribuidor que podemos ter en certas zonas, claro. Hai moita xente que ven a beber, pero moita xente que ven a probar viños diferentes, e iso é onde nos basamos, nos precisamente estamos por eso, para quedar a coñecer as nosas diferencias con respecto ás demais adegas.